oístes, acordades vos daquela cousa de que dicía me echaron droga e no colacao? Acordades vos? Eu tamén. Vos non credes que ao mellor non la estamos tan en serio? Non sei se no colacao, porque o colacao no tomo, pero a ver si vamos a ter que empezar a decir me echaron droga en el TikTok. Y quien de TikTok dice Instagram, el Facebook y demás faxina que hai por aquí por el teléfono. Porque, fixadevos que eu vexo cousas nas noticias, cousas, non? Como, por exemplo, o tema dos cribados de Andalucía, dos cribados do cáncer de mama. Cousas tan absolutamente graves como esa, non? Que habemos, e incluso hai xente que xa pasa, non? Porque xa está anestesiada de todo ou soplalle todo. Pero hai xente, hostia, que nos escandalizamos, non? Pero inmediatamente, chup, acaba ese vídeo e aparece un gato con un pasamontañas e tirando dun macuto aí por diante do Louvre e botámonos unha risa, non? E xa parece que se nos olvidou o outro. E seguido deso sale unha cabra montada nunha moto facendo un pinche carneiro e como que xa pium, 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 pium. Hai unha distracción, non? Como decía o outro, e mientras una practicaba la precipitación, la otra aprovechaba para robar. Pues creo que nos están haciendo la precipitación. Y mientras nos entretenemos con unos vídeos de jiji jaja, otra gente está aprovechando para meternos la doblada. Que vos parece? Porque se non era pouco indignante, que o é moitísimo, o que está pasando cos cribados, logo chega que era unha convención, non? Donde a ministra, claro, lle pide os datos ás comunidades, non? Para ver como está sendo nas súas comunidades o tema do cribado. E lonxe de facer o seu traballo e facilitar a información que se está solicitando, que xa non é porque a pida ela que é a ministra, sino porque toda a poboación estamos desexando que se entreguen esos datos e poder analizalos, bueno, mellor non toda, pero moita, lonxe de facer aquelo para o que se lle paga, cogen, se levantan e se van. Perdoa? Que ainda encima non se pudo seguir a votación porque esa xente se levantou e se marchou. Pero vamos a ver. Pero esa xente non cobra por facer o seu traballo. Pregúntome eu. Non cobra por facer o seu traballo. Se non o fai, por que non solamente non pasa nada? Por que non ten ningunha penalización? Sino que ainda encima se paraliza o de todo o mundo. O da xente que está ali tamén se paralizou porque se levantan e se van. Pero vamos a ver que é isto. Que é isto? Esa xente non traballa para nós? Ou resulta que nós estamos aquí para ver como cobran dos nosos impostos e logo se rinden nos na cara? Que? Pero non importa. Non importa. Por qué? Porque vas a pasar ese vídeo. Donde te vas a indignar e vaiche salir unha flor abrindo os seus pétalos así en cámara lenta. E logo vas a encontrar a outra persona que está pegada ao micrófono facendo e xa se pasa toda a indignación. O dito, creo que nos están facendo a precipitación da información. Dadelle unha volta. Dadelle porque que vai a ver que boa falta.